da primeira muller case, da segunda muller en nomearme. E ao final, soubome chamar. Soubome chamar, de feito foi das poucas persoas que me chamou case sempre Atenea. Ela só facía dúas excepcións. Cando me quería moito, chamábame Ateniña. Pero quero dicir que ela tuvo un irmán de dereitas e outro de esquerdas. E o irmán de dereitas marchou para Vigo a traballar na Tenesi Proboté, para a ría. Atravesou un océano, porque se non se cadra non a contaba, porque se non se cadra cortaba o pescozo. El marchou para Buenos Aires. En Nardito, en Buenos Aires, non perdeu o idioma e encantáballe falalo coa xente que estaba ali, como a unha. Bueno, tivo dos, porque a miña aboa, que non era de boa fama tampouco moito, pero Pepiño era un tipo simpático. Andaba sempre na bicicleta, Atenea. Ai, que rabia me daba, como aos probis, decía ela. Pero ti tamén andabas, bueno, non ten que ver. Mandaron no pa Tetuán, ubicades